Un dos detidos no marco da Operación Patrón contra o tráfico de drogas desenvolta esta semana ingresou hoxe en prisión provisional comunicada e sen fianza. Foi a decisión da xuíza do xulgado de instrucción número 2 de Pontevedra despois de tomarlle declaración. Tamén pasaron a disposición xudicial os outros dous detidos, un home e unha muller que foron postos en liberdade. Iso sí, terán que comparecer cada 15 días no xulgado, retiraráselles o pasaporte e teñen prohibido abandonar o territorio nacional. Os tres están a ser investigados por un delito de tráfico de drogas que causan grave dano á saúde e por un delito de branqueo de capitais. Os axentes realizaron 3 rexistros, incluído un piso de seguridade que a organización mantiña no barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía de Arousa, para agochar os estupefacientes. As pesquisas apuntan a que os detidos se dedicaban presuntamente ao tráfico de cocaína empregando vehículos caleteados. Foron localizados en total 23 kilos de cocaína durante o operativo. A operación comezou a mediados de 2024 cando a UDICO da Comisaría da Policía Nacional de Vigo e a Unidade Operativa de Vixilancia Aduaneira de Vigo e a Axencia Tributaria seguían a pista dun grupo que distribuía importantes contías de cocaína en diferentes localidades da península, empregando vehículos preparados con acochos. O pasado 13 de maio, os investigadores detectaron unha viaxe do principal investigado e da súa parella á localidade coruñesa de Bergondo para entregar unha partida de cocaína. Os axentes interceptaron o vehículo e localizaron o compartimento oculto que agochaba 3 kilos de cocaína. A raíz deste achado, despregaron un novo dispositivo que levou á detención dun terceiro investigado, un veciño de Pontevedra con antecedentes neste tipo de delitos que se atoparía por riba na cadea de mando da organización criminal. A operación continúa aberta e non se descartan novas detencións.